¿Sabéis que hace 800 años si quería... Espera, que lo suyo es hacer este reel en gallego. Sabías que hai 800 años se quería ser o poeta máis top da península, tiñas que escribir en galego? Daba igual se eras un nobre de Castela ou o mismísimo rei Alfonso X. E non é que o galego fose só a lingua de moda do momento, senón que era tamén a lingua do prestixio literario absoluto. Contoche. O galego é unha lingua que naceu do latín vulgar na antiga provincia da Galaequia, hai máis de 1000 anos. Pero ollo, que non é só o latín, garda palabras máxicas de orixe celta. Durante séculos, o galego e o portugués foron prácticamente a mesma lingua, o galaico-portugués, o galego-portugués. Pero de repente, todo se apagou. Tras guerras políticas, a nobreza galega foi sustituída por nobres de fora e o idioma foi expulsado prácticamente de todos os ámbitos, incluso dos libros. Comenzaron os chamados séculos escuros. 3 séculos nos que o galego só sobreviviu na calor dos fogares rurais, mentre se lle colgaba o falso estigma de ser unha lingua de incultos. Pero no século XIX, unha muller chamada Rosalía de Castro rompeu o silencio cos seus cantares galegos. E non foi doado. E demais, máis tarde, durante a ditadura de Franco, xa no século XX, o idioma sufriu unha represión brutal. Nos colexios, aos nenos humillábaselles con diferentes castigos, incluso físicamente por falar galego. Por certo, se queres saber máis sobre este tema, recoméndoche que non perdas a entrevista que teño preparada para YouTube e non che digo máis. Hoxe, o galego é unha das linguas cooficiales en España e vive nos libros, no cine e nas redes. Aínda que quizáis se fala menos entre a xente máis nova, segue sendo un símbolo do pobo galego. E se queres saber máis, ségueme. Feliz Día das Letras Galegas a toda Galicia.